O Monte do Seixo foi un lugar sagrado para os nosos antepasados. Así queda reflectido nas numerosas lendas, mitos e tradicións máxicas que aínda perviven neste lugar. De entre todas, brilla con luz propia a que ten que ver cun conxunto de pedras coñecidas como Portalén, un enclave único en Galicia. Din os veciños do lugar que ao atravesar a porta e despois de depositar unha ofrenda, pódese facer unha pregunta aos mortos. A resposta dos falecidos chegará como un rumor no vento. Para levar a cabo este antigo ritual, hai que percorrer primeiro este sendeiro na montaña que leva a un lugar moi especial. Un lugar que desde hai milenios oculta un segredo entre as súas rochas. Pois estamos na Cruz do Seixo, que é un dos cotos preeminentes do Monte do Seixo. Compre lembrar que o Monte do Seixo forma parte da Serra do Cando e a Serra do Cando da dorsal galega, que é o espiñazo do país. E aquí na Cruz do Seixo, que está por riba dos 950 metros de altitude, que é unha atalaya privilexiada para poder contemplar a ría de Arousa e a ría de Pontevedra, se localiza este lugar sagrado pois para os antigos e lugar sagrado para os contemporáneos, xa que aquí ao meu lado temos un altar cristián, porque todos os anos, polo 24 de xullo, aquí na Cruz do Seixo, se celebra unha romaxe na honra do Santo Antonio. E a xente, os veciños do lugar da Barcia do Seixo, soben en andas a imaxe do Santo Antón, do Santo Antonio de Padua, que apousan nunha peaña natural e, a seguir, un crego oficia a misa. Portalén é un lugar prácticamente único na xeografía galega. É un lugar que se atravesas unha porta en determinada época do ano e se cumpres determinados ritos, podes aparentemente, según di a tradición, contactar co alén. Non se sabe dende cando se realiza este rito, dende cando funciona esta porta a ese outro mundo. Pero o certo é que, como coincide o rito, digamos, o seu funcionamento, coincide co mes de novembro, co mes de Samaín, posiblemente se remonte as súas creencias se remonten a épocas anteriores ao cristianismo. Foi a finais da década dos 90 cando decidín facer unha recolleita do patrimonio inmaterial da parroquia de Cerdedo. En ese proceso de recollida decateime de que moitos dos seres e dos lugares míticos aos que facían referencia os meus informantes estaban no Monte do Seixo, no alto da montaña. Entre eles, un dos máis citados era Portalén. Os meus informantes dicíanme que no alto da montaña, no alto do Seixo, existía unha formación rochosa que conformaba un lugar do cal se accedía ao outro mundo. De calquera xeito, non foi até o ano 2002 cando puiden xuntar a un grupiño deses informantes, todos eles septuaxenarios, octoxenarios, os que con eles percorrín a montaña e me foron indicando un por un eses lugares míticos e as súas lendas. A xente facía o que iban ali, moitos a recordar os difuntos, moitos a rezar polas súas calamidades, moitos a ver encontrar un estímulo, encontrar unha paz, encontrar un sosiego, encontrar algo que se apartara, por exemplo, das preocupacións diarias, do traballo, da familia, en fin, de todo. Iban ali como se foran a encontrar algo que reconfortara a súa vida en ese momento. Iban con esa idea, esa era a imaginación de que a xente era así. E nós seguimos de rapaces, seguimos a mesma tradición. Seguimos indo ao monte a pasar un rato en un sitio totalmente distinto, totalmente que nos gustaba, que disfrutábamos da montaña e que sentíamos algo distinto a estar aquí polo pueblo ou estar pola vila por aquí. Ese era o Monte do Seixo para nós, sempre foi un símbolo, a parte da tradición, un símbolo de como se aquilo fora algo moi distinto ao que vivimos actualmente aquí. Para cumplir co rito hai que vir a Portalén no mes de novembro, atravesar a porta
e unha vez do outro lado hai que depositar unha ofrenda, que pode ser un anaquiño de pan, un pouco de viño ou unha candea acesa. Unha vez feito isto, hai que preguntar ao mundo dos mortos que algunha cousa que se queira saber. E di a tradición que a resposta virá modulada no vento. Unha vez escoitada esa resposta, hai que volver a atravesar a porta no sentido contrario, é dicir, salir por donde se entrou, para que sair do mundo dos mortos, porque di a tradición que se non se cumplira isto, ou se revelara o segredo, as cousas que se escoitaron do outro lado, a persoa podería quedar rouca para sempre. Bueno, e María contaba cos difuntos. O que aquí a xente, os somos reservados. E a donde ves? Bueno, sí, estivemos no Xeta, estuve en Portalén, sí, que, bueno, ben, estuve ali, pero bueno, tú sabías do que viña, sabías, intuías lo que fora a facer ali, pero non se aclaraba, un pouco reservado, non somos os gallegos, non? Nunca sabía, pero era a realidade. A realidade de moitas personas, non de unha, de un montón de personas. Se vai unha sola, non, iban naquela, pois todas as mulleres naquela edad, iban ao monte. E a veces iban hasta medio escondidas, o sea, como a ver se non me ven, a ver se non me ven, para que dá vergonza decir que foran ao monte a facer esas cousas, non? Esa era a manía que teña esa xente. En 2002, xa acompañado polo meu grupo de informantes, polo meu grupo de sabios, dos sabios da tribo, achegámonos fronte Portalén, e ali explicáronme dunha maneira rápida e sinxela como se desenvolvía o rito. Por suposto, ningún deles confesou na miña presenza que tomara parte no rito ou que en algunha ocasión o fixera, pero que si de oídas sabía que outra xente se encamiñara ao Monte do Seixo e en concreto a Portalén para atravesar a porta. Chegamos á porta e normalmente quedamos un rato debaixo da porta. Quedamos un rato porque sabíamos que había xente maior, pois quedaba ali un rato rezando ou algo. E ao pasar para lá quedabas como mirando uns pos outros sin saber, te encontraba nun sitio como despistado, non? Como, isto non é o que eu transmite, o sea, parece que te pasabas a outra forma de ver as cousas. Esa era a realidade, o sea, a sensación era esa. Era a miña e de toda a xente que iba ali. Iso é moito sexo. De momento non nos movemos deste lugar. É especial. Só hai que observar a contorna e percorrer esta montaña para percibilo. Porque a maioría das veces visitamos enclaves así e non somos conscientes da importancia que tiveron no pasado. Porque precisamente, para percibir a súa masia, é fundamental cumplir coa tradición. O ritual de atravesar a porta conviña facelo sempre de norte a sur e en datas propicias, é dicir, cadrando como agosto, cadrando coa festividade celta do Samaín. Nesa altura do ano, onde as sombras, a escuridade vence a luz e onde a permeabilidade entre o alén e o aquén faise evidente. Pasar a porta, atravesar Portalén, acadar o mundo dos mortos non é unha romaxe, é unha ritualidade privada. Así que deberíamos establecer a comparanza co bautismo prenatal, co bautismo anticipado, que aquí na zona de Cerdedo se coñece como enxembramento. A persoa que lle quería preguntar algo aos seus antepasados, aos seus defuntos, que precisaba aconsellarse con eles, ven en soidade ou ven na compaña dunha persoa de confianza, se encamiñaba ao alto do monte. Atravesaba en soidade a porta e no outro mundo
facía as preguntas das que precisaba resposta. Por suposto, para que os devanceiros satisfixesen estas curiosidades, cumpría pousar unhas ofrendas entre as regañas ou nas pías do Penedo. Podía ser unha candea, podía ser unha codia de pan, podía ser un gurrucho de viño que se depositase nunha cunca. Ao parecer, segundo di a tradición, os devanceiros, os defuntos, nunca adiaban a resposta, senón que sempre respondían conforme a dereito. Si me advertiron, os meus informantes tamén, que unha vez escoitada a resposta, unha vez satisfeitas as dúbidas, un tiña que abandonar o alén mundo atravesando a porta as avesas de como se fixera, é dicir, de sur a norte. E, por suposto, advertíronme de que aquilo que se vira ou se oíra no outro mundo tiña que gardarse para un a risco, neste caso, de quedar rouco de voz. Os veciños da Barcia do Seixo celebranlle misa e romaxe ao Santo Antonio o día 24 de xullo, nunha data extemporánea, xa que no Santoral, o Santo Antonio de Padua, o santo portugués, cae o 13 de xullo. Pero é que o 24 de xullo acontece un fenómeno natural ben curioso, e é que o sol, con día claro, se podemos albiscar e admirar o solpor, a última raiola dese sol, tamén segundo a tradición, coarase por debaixo destes penedos que teño ás miñas costas, atravesando de parte a parte a Peneda. Con certeza, a rivalidade entre as crenzas cristiás e as tradicións pagás foi a que levou, en época indeterminada, a que se cegase o buraco que atravesa esa última raiola do sol. Isto é o que conta a tradición, e como non pode ser doutro xeito, o que se fai desde hai séculos. Pero atravesou alguén as portas do máis aló e volveu para contar o que viu? O mosteiro cisterciense de Armenteira, entre as rías de Pontevedra e Arousa, na comarca do Salnés, é un remanso de paz. Só hai que observar a contorna para darse conta diso. Hoxe está habitado por varias monxas que con moito esforzo mantéñeno no maravilloso estado que podemos contemplar. Pero Armenteira non é só un lugar de culto. Aquí, contan as crónicas, hai séculos o seu monxe fundador viaxou ao máis aló e regresou para contalo. A historia de Sanero de Armenteira está recollida nunha das cantigas de Alfonso X o Sabio. Ero era un adiñeirado nobre que unha noite soñou ca Virxe María. A Virxe encomendoulle a construcción dun mosteiro. Así o fixo, e no ano 1151 inaugurouse o mosteiro de Santa María de Armenteira. Conta a tradición que un día Ero saíu a dar unha volta polas proximidades do mosteiro e encontrouse cun merlo. Quedou absolutamente embelesado, sorprendido polo canto dese merlo e comezou a seguilo. E finalmente acabou baixo unha árbore contemplando a ese merlo e absolutamente cautivado polo seu canto. Contase que entrou nunha especie de transo e que incluso tivo ou experimentou algunhas visións do paraíso. Logo de todo iso, Ero regresou ao mosteiro e sorprendeuse porque deuse conta de que por fora estaba cambiado. Non o recordaba así. Chamou á porta, abríronlle algúns monxes que tampouco logrou recoñecer, aquelo extrañoulle enormemente, e nun momento determinado, teméndose o peor, preguntou: pero bueno, en que ano estamos? E cando lle dixeron en realidade en que ano estaba, deuse conta de que pasaran nada máis e nada menos que 300 anos. Dende logo, os monxes do mosteiro sabían da historia e sabían que o mosteiro fora fundado por Ero de Armenteira, o que consideraban santo, e tamén sabían que un día, segundo a tradición, segundo a historia que contaban, saíu a dar unha volta e nunca máis volveu a aparecer.
Pode parecer incrible, pero incluso hoxe en día, en pleno século XXI, hai persoas que están convencidas de que viaxaron o máis aló e regresaron para contalo. Estou acordándome dun caso protagonizado por unha viguesa, ela chamase Gloria Rey, en un momento determinado estaba sendo sometida a unha intervención cirúrxica para extirparlle un tumor maligno nunha mama. Ela, de pronto, sufriu un paro cardíaco. Neses intres de morte clínica, ela encontrouse nunha especie de túnel dunha luminosidade de gran beleza e ali encontrouse con algúns dos seus familiares e amigos falecidos que, según ela, todos vestían cunha especie de túnicas, todos alegráronse moito de vela ali no máis aló. Ela dicía que experimentaba unha paz, un benestar, unha ledicia que non podía describir con verbas. En un momento determinado apareceu unha entidade espiritual, ou polo menos ela identificou esa entidade así, unha especie de ser espiritual, que dixo o seguinte: Gloria non pode quedarse porque ten moito que facer e moito que aprender na terra. E precisamente nese intre cando Gloria regresa ao seu corpo físico. Como non podía ser doutro xeito, os monxes do Císter non levantaban os seus edificios en lugares calquera. E o Monte do Seixo, situado nos dominios do mosteiro, é sagrado desde tempos dos devanceiros. Aquí non só atopamos unha porta ao máis aló a que se rende culto. Ademais, garda outros segredos. Non en balde, di a tradición que neste mesmo lugar, coñecido como Chan de Mamas, atópase enterrado un personaxe chamado Tecelán, do que se di que profetizou, nin máis nin menos que o fin dos tempos. Chan de Mamas é unha necrópole tumularia onde chegaron ata nós só algúns megalitos. Segundo a tradición, baixo o megalito máis grande está a tumba de Tecelán. Tecelán era un vagabundo que movíase pola contorna do Monte do Seixo e falaba cos veciños de cuestións ou de cousas do pasado, do presente e tamén de acontecementos que ían suceder no futuro. É dicir, que Tecelán era algo así como unha especie de vagabundo profeta. Xa o advertimos. Nesta contorna megalítica, Tecelán atreveuse a ver o futuro. Non é extraño, porque en lugares como este, xa o puidemos comprobar noutras ocasións, os sabios eran capaces de percibir o futuro. Este home, como relatan as lendas, foi quen de ver os sinais que auguraban o fin do mundo. Unha das lendas máis interesantes que recollín no Monte do Seixo é a tradición oral do Tecelán de Carballás. O Tecelán de Carballás era un vagabundo, un vello bedoiro, visionario, un prognosticador, que entre moitas das cousas que dixo ou anticipou estaba a chegada da fin do mundo. Contan os vellos que o Tecelán de Carballás irrompía nas casas dos veciños, así que estes voltaban da angueira a Cotiá. Sentado no seu caxato, a carón do lume da lareira, contáballes, falaballes do pasado, falaballes do porvir, e entre as cousas que lles contou a estas xentes, aquela que quedou gravada na memoria, ou unha das que quedou gravada a lume na memoria, foi a da fin do mundo. Conta a tradición que se profanas un lugar sacro, pode acontecer que este se defenda. Así foi, e aseguran os expertos, así vai seguir sendo. Por iso, cando se levantaron os enormes postes do parque eólico, ocorreron sucesos inesperados. Dicía o Tecelán de Carballás que cando os coches andasen sen cabalos e o home puidese voar e o Seixo estivese cruzado de estradas, non habería pai por fillo, nin fillo por pai, e axiña habería chegar a fin do mundo. Co paso do tempo foronse cumprindo cada un dos vaticinios e por volta do ano 1999-2000
construíuse o Parque Eólico no Monte do Seixo, que converteu a montaña nun encrucillado de pistas. A luz dos veciños, a terceira das profecías do Tecelán, tamén se viu cumprida. Tal era a crenza nas palabras do Tecelán, que moitos dos veciños á vista da estragueira do Seixo enfermaron ou viron repercutida negativamente a súa saúde. Non convén perturbar a tranquilidade deste lugar sagrado, menos aínda cando ademais está vinculado á morte, porque todos en excepción, cando chegue o momento, atoparán aquí a porta para viaxar o máis aló. É verdade que atravesando esta porta e cumprindo co rito se pode comunicar co alén, non se pode saber con certeza, é un rito persoal que cada quen saberá si a resposta se pudo comunicar cos seres falecidos. O que sí é certo é que este lugar é un lugar singular no que se perviven aínda ritos e crenzas que se remontan a séculos ou incluso milenios atrás. Pero o Monte do Seixo é fundamentalmente a porta ao outro mundo, porque no Monte do Seixo localízase Portalén. Pídeselle a todos aqueles que visiten Portalén que atravesen a porta e no seu atravesar que haxa un espertar de conciencia para que saibamos divulgar o Monte do Seixo, para que saibamos recuperalo e para que saibamos rehabilitalo para xeracións futuras. Hai certos lugares aos que a tradición lles outorga o papel de fronteiras co alén, de fronteiras co máis aló. De feito, hai algunhas persoas que parece que teñen certas capacidades psíquicas moi desenvolvidas e que son capaces de captar retrincos dese máis aló nestes lugares fronteira, nestes lugares especiais. Mámoas, menires, megalitos, pedras incluso as que a tradición lles atribúe propiedades curativas e propiedades máxicas, serían algúns destes lugares fronteira. Quizáis porque os nosos máis antigos devanceiros erixían os seus monumentos e facían os seus rituais funerarios precisamente nestes lugares fronteira co alén.